Bueno, pois vamos por o capítulo 12, el estrés. Vamos a ver. Aquí dinos que hai patrón, a figura 12.1, que é esta, non sei se vedes, a figura 12.1, que é esta, vedela, dinos o seguinte, que o patrón de respuesta al estrés, vías principais que median a respuesta do organismo al estresor, CRF, corticotropin releasing factor, factor liberador de ACTH, ou sea, corticoides. ACTH, adrenocorticotropic hormone, hormona de adrenotricotropa. SNA, sistema nervioso autónomo, adaptado de Shelby, 1979. Entón, o agente estresor, que é o que nos estresa a nós, pasa por o medidor inicial, que pasa ao CRF, que era, como nos decía aquí, era a hormona cortisona, os corticoides, que é o que nos engorda. Entón, vou explicar aquí agente estresor, que é a enfermidade do estrés, pasa polas seguintes fases. Pois ten está o estresor, hormona corticoide, o sea, o que engorda, pero en ocasións tamén pode adelgazar. Eu, por exemplo, adelgázame, vedes? Isto, vale. Despois, isto, dous. O cortisol pasa pola cabeza igual a cuello, o sea, igual a hipotálamo. É moi importante o do hipotálamo. Despois pasa por a hipófisis, o sea, hipotálamo 1, hipófisis 2, que van sendo igual a médula espinal. Despois poño todo fotografías. E despois, as vías nerviosas do sistema nervioso autónomo, o SNA, ou sistema nervioso autónomo 3, pois pasa as úlceras pépticas, pancreáticas, úlceras pépticas, en americano, en español, pancreáticas, é o que dá lugar a gordura ou flaqueza. Vale? Ok? Vale. Despois, a glándula suprarrenal, que é o que temos aquí, que é o que temos na parte superior de todo da nosa cabeza, o que se conoce como parte do bebé, cando nacemos, a máis importante da intelixencia, pois dá en timo, ganglios linfáticos, glucogénesis, células sanguíneas, reacciones inmunes, inflamación. Esas son as enfermedades, vale? Enfermedades que dá o cortisol, que son a glucogénesis, o timo, os ganglios linfáticos, as células sanguíneas, as reacciones inmunes e inflamación. Inflamación, vamos a ver, isto pode considerarse que a inflamación ou cortisol, a inflamación do tejido da pel non é máis que un espellismo, pois, como dixemos o outro día, o neuroticismo non existe, vale? E con isto acabamos a clase de hoxe. Vou subilo ahora e seguimos con máis vídeos, ok?
Veña, chao, chao.